Nativos furiosos, templos ocultos, poderes místicos, rivais raposeiros, nazis, monos nazis, arañeiras, serpes, cobras, víboras, máis serpes. I hate snakes, Chuck! I hate them! Que pasa, freaks? Axustarvos ben o fedor as vosas cabeciñas tolas, porque hoxe faremos unha viaxe por un dos fitos do cinema de aventuras que neste 2021 cumpre nin máis nin menos que 40 anos. Hoxe falaremos de... Indiana Jones. Indiana Jones é unha franquía dos anos 80 creada polo archicoñecido George Lucas e composta principalmente por 4 filmes máis un quinto que está de camiño. A verdade é que inicialmente pechouse en 1989 como unha triloxía, pero 19 anos despois resucitouse a franquía, non sabemos moi ben por qué. Quedaría así formada por Raiders of the Lost Ark, The Temple of the Doom, The Last Crusade e The Kingdom of the Crystal Skull. Todos estes filmes foron dirixidos por un señor chamado Steven Spielberg e distribuídos por Paramount Pictures. A idea deste arqueólogo canallita saiu da mente de George Lucas, quen quería facer unha homenaxe aos series televisivos dos anos 30 e 40 de Republic Pictures cos que medrou, principalmente westerns e mandanga de serie B. Aínda que o guión foi atribuído maiormente a Lawrence Kasdan, foi o director e escritor Philip Kaufman quen construiría a trama do primeiro filme en torno á procura da Arca da Alianza. Iso sí, o proxecto estivo parado un tempiño, xa que George Lucas estaba a parir un filme cunha repercusión aínda incerta, chamado... Obviamente foi un puto exitazo, pero George non o tiña nada claro, entón, en lugar de ir á premier, o que fixo foi ir a pasar uns días a Hawái. Tócate un pé. Contan as lendas que acompañado do seu amigo Steven Spielberg e mentres bebían dos cocos, isto último estamos a imaginar, George lembrouse da historia do arqueólogo canallita que tiña parada. E Spielberg dixolle esa, agárrame o cubata e conta co meu látego. A ver, que tampouco dixo isto, pero molaba. O que si é certo é que Spielberg sempre quixo facer algo semellante a James Bond e viu nesta película a oportunidade perfecta. Inda que a diferencia do axente secreto británico, nesta ocasión contamos con un arqueólogo ben curioso. Un profesor universitario que se dedica a viaxar a lugares exóticos na procura de obxetos misteriosos de dudosa existencia histórica. É posible, iso sí, que un arqueólogo de verdade pense que Henry Jones Jr. é máis ben un saqueador sen vergoña. Ai, como lle poñan a man enriba a este patrimonio! Que, por certo, o nome de Indiana ven do canciño que tiña George Lucas naquela época. Mirade que repoludo, que cookie, Like Indiana. We named the dog Indiana. O bo de Jones ten dúas facetas ben diferenciadas. Por un lado está a de profesor universitario, así moi modosiño, cargado cos libros e cos pergamiños. Un Clark Kent da vida. Pero cando o Dr. Jones quita as lentes e saca o látego, convértese en Indy, o heroe de aventuras dos nosos soños. Un heroe que tanto fuxe dun pelouro xigantesco como que che sae dos escape rooms máis complicados. A procura do actor que interpretase a este personaxe non foi sinxela. Nomes como Tim Madison ou Tom Selleck foron algúns dos nomes que se barallaron para interpretar ao saqueatumbas. Finalmente, o papel recaeu no bo de Harrison Ford. Ollo con este home que con 5.600 millóns de dólares recadados polos seus filmes é o actor máis taquilleiro da historia do cinema. Pouca broma, poucos intérpretes poden competir con Ford nisto. Con toda a probabilidade, o carisma desbordante de Harrison Ford foi un dos elementos clave para o éxito do personaxe. Pero imos ver que outros elementos fixeron que Raiders of the Lost Ark triunfase ata o punto de inaugurar unha saga tan próspera como esta. Comecemos co ritmo narrativo do filme, ritmazo narrativo propio dunha boa peli de aventuras. Xa a historia comeza cunha maravillosa secuencia de presentación do protagonista e do contexto no que adoita traballar. Vemos a procura dun fabuloso tesouro que pronto se volve nunha incursión casi suicida infestada de perigos e situacións límite. Situacións que bailan constantemente entre a vitoria e a derrota e que enganchan ao espectador como se non houbese un mañá. Esta será a tónica xeral de todas as esteas de acción do filme. Outro dos elementos que funcionou moi ben nesta película foi a existencia de grandes secundarios. Temos por un lado ao gran e leal Salah, interpretado por John Rhys Davies, que seguro coñecedes polo seu papel de Gilly en The Lord of the Rings. E por outro lado temos a Marion, por fin unha personaxe femenina decente. Na miña opinión, a mellor da saga, con permiso de Cate Blanchett, porque as demais
dan un pouquiño de vergoña allea. Con razón volveu Spielberg a retomala na cuarta entrega. E o que nunca pode faltar nun bo filme son uns bons viláns. Bueno, de bons nadas, malos malísimos. E quen son os máis malos da historia? E xunto a eles, como pérfido colaboracionista, temos a Belloc, interpretado polo británico Paul Freeman, que obtivo o papel grazas ao seu convincente acento francés. Outra das cousas inesquecibles deste filme é a banda sonora que correu a cargo de John Williams, quen compuxo un dos leitmotivs máis recoñecibles da historia do cinema. Williams xa traballara previamente con George Lucas en Star Wars, e o certo é que as similitudes entre ambas bandas sonoras son máis que evidentes. Someone who loves you. E se xa queredes referencias explícitas a Star Wars, hai uns cantos easter eggs ao longo do filme, como poden ser o xeroglífico con R2-D2 e C3PO ou a rotulación da avioneta que fai referencia a Obi-Wan e ao citado droide. Por non falar de localizacións e incluso foleys que foron utilizados anteriormente na triloxía galáctica. E cuns ingredientes tan bons só poden sair esceas moi míticas. Vamos a repasar algunhas das nosas favoritas. Pedra, papel, revólver. Cando se rodaba a persecución no mercado, un indisposto Harrison Ford díxolle a Spielberg: "Oes meu, teño unha diarrea que non podo co cu, que che parece se lle pego un tiro a este e acabamos antes?" E Spielberg díxolle: "I like it." E así foi. O nunchaku multiusos. Como ben saben os da Gestapo, para facerse respetar hai que meter medo e levar a roupa impoluta. Ningunha engurra. Indiana Cudeiro. Probablemente a escena máis emblemática de toda a franquía. O seu impacto foi tal que podemos atopar homenaxes a este momentazo en multitude de sitios. E ao igual que esta última escena, a repercusión do filme na cultura popular foi enorme. Do mesmo xeito que Steven Spielberg e George Lucas homenaxearon aos filmes cos que medraron, tras Indiana Jones chegaron varias xeracións de creadores que se inspiraron nas aventuras deste increíble arqueólogo. Pódese ver a súa pegada en filmes, series e videoxogos como poden ser de Mami, Tomb Raider, Cazatesouros... Que mítica Cazatesoros, lembrades vos? Así como un sinfín de fanfilms que se poden atopar en internet. Bueno, freaks, neste 40 aniversario propoñémosvos unha boa maratón arqueolóxica para que nos digades nos comentarios cal das 4 é a vosa peli favorita. Lembrade que se vos gustan os nosos contidos ou credes que vou demasiado sobria, sempre podedes convidar ao equipo do Ministerio a un licor coffee. Tedes toda a info na descripción do vídeo. Xa sabedes, se vos gusta, darlle a me gusta, compartide todas esas caralladas e unidevos ás nosas filas, freaks.